Gustaríame comezar facendo algo que a alcaldesa non fixo públicamente, que agradecer a Rómulo Sanjurjo os servizos prestados a este Concello. Creo que houbo luces e sombras na súa etapa. Creo que o traballo foi insuficiente para levantar un ano desastroso, que tivo pouco tempo para facelo e que, desde logo, as condicións nas que tivo que facelo eran imposibles, e a responsable desas condicións é indiscutiblemente vostede, señora Rei. Vou omitir os detalles máis escabrosos da saída de Rómulo Sanjurjo deste Concello. Que os vai a omitir non quere decir que os descoñezamos. O balance destes 2 anos en cultura, pois, en fin, un concelleiro que durou 15 meses, un director de área que durou 5 meses, 2 xefaturas de servizo, 3 asesores distintos, 2 reestructuracións do INCE. Por suposto, non hai nin proxectos novos, nin sequera a continuidade necesaria nalgúns dos que xa estaban postos en marcha. Que non tiña proxecto para a cultura xa o sabíamos, señora Rei, xa o sabíamos. Pero, o mínimo é que non o rompa todo. A cultura non merece seguir nesta situación. Póñanse a traballar e fáganos, se é posible, coa oposición, que non merecen e que leva 2 anos tendendo a man e facendo propostas, e fágano confiando, escoitando e traballando man a man cos traballadores e as traballadoras da cultura, que son quen mellor coñece o seu traballo e que tamén, en circunstancias moi difíciles, levan 2 anos demostrando lealdade, capacidade de traballo, de proposta e ganas de traballar. Dicía antes o seu portavoz, señora Rei, que a cultura era un nicho. Eu creo que a cultura non é un nicho, pero, por favor, non a convirtan vostedes nun nicho.